Comenzamos Vai de Baile. Aquí está o concurso máis enxebre de todas as televisións do planeta Terra. Vai de Baile. Así me gusta. Ai, atento, sempre atento. Mira bien. Si non tes este grupo, Mondra. Cuidado. Si, pero si queres presto. Prestamos, Bueno, veña. Nora boa, benvidos, Charanga. Hola, membros do xurado e parellas. Vamos facer as presentacións. En primeiro lugar, membros do xurado. Comezamos saudando a Mondra. Boa noite. Boa noite. Artistazo e tamén profe de pandeireta e de baile. Moi ben. Os grandes creadores do momento na música galega. Saudamos tamén a Monse Rivera. Monse Rivera. Boa noite. Profesora, mestra e viva Leilía por sempre. Boa noite, Monse. Boa noite. E quen está ali na dereita que non o coñezo? Pois non o coñecemos moito por este platón. Aquí temos a Xurxo Fernández. Exactamente. O que pide bocadillos no luar. Bueno, outro gran... E fai creador. moitas outras grandes cousas tamén. Sí, señor, un dos grandes tamén do noso folclore. Vamos coas parellas desta noite. Moi ben, pois hoxe temos aquí para competir neste Vai de Baile os Cascarilleiros Celestes. Cascarilleiros, benvidos. Cascarilleiros Celestes, que bonito, non? Mira, eles son José Soto e María Alonso. Pois María e José, benvidos. E din que se gañan o premio que van facer unha viaxe e se lle sobra algo, pois unha macro churrascada. Como te quedas? Pois que nos inviten, se é Que macro, inviten, vamos que Nos inviten. comemos pouco. Bueno, e vamos coa segunda das parellas. Pois a segunda parella son os Arruadores do Miño. Que bonito tamén. Hola, arrubadores, boa noite. Eles son Ismael Rodríguez e Verónica Rodríguez. Veñen de Ourense e de Arbo. E, bueno, pois no caso de que gañasen, van gastar o premio en confeccionar roupa tradicional e tamén, de paso, en ir ao Festival de Lorient, que está moi ben. Moi ben, Ismael, Verónica, benvidos, está na vosa casa. Moi ben, forte aplauso para todos eles, para os 4. Bueno, xa sabedes como é este concurso. Son dúas parellas, van bailar 45 segundos de muñeira cada unha delas, logo 45 segundos cada unha delas a ritmo de xota e, por último, un agarrado un poquinho máis curto a 30 segundos. O sea que isto pasa volando. Quen empeza, por tanto? Veña, pois adiante os Cascarilleiros Celestes. Vamos a marcar ritmo de muñeira, 45 segundos. Contas tú. Comeza Vai de Baile. Cambio de parella. Adiante os Arruadores do Miño. Cambiamos de ritmo y cambiamos de parella. A Volven ritmo os Cascarilleiros. de Jota.
Cambio de parella. Arruadores do Miño. Tramo final, 30 segundos, agarrado. Viño, que teña viño que me dea un pouquiño. Que non lo teña, que vaya rápido a buscar unha botella. Que teña viño, que teña viño que me dea un pouquiño. Que non lo teña, que vaya rápido a buscar unha botella. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala correr. ¡Baile de baile! Como me presta a mí este xogo, este concurso, e que igual que divide sacar aos bailadores e as bailadoras aos pés, e que todo o corpo é unha expresión tan fantástica, que baile tan bonito temos nesta terra. Bueno, non a veo aos catro para empezar. Eu non sei o que opinará o xurado, aquí o Sanedrín, pero desde a miña opinión de emocionante, vale? Fantástico. Bueno, veña, agora a cousa é o seguinte. A semana pasada ocorriu o mesmo. Ahora escoitaremos a opinión do xurado e o xurado vai poñerlle unha nota a cada unha das parellas. A semana pasada aconteceu igual. Vale, e veremos a nota desta semana e os anteriores. Vamos ir contando a pasos. Vamos con Monse, Xurxo e Mondra. Bueno, empezaremos por Mondra, non? No, vamos. Vale, perdón. Aquí Cambiamos que eu xa comencei No, darenche unha orde, vale. Parece que mandamos algo, pero non. Vale. Aquí hai xerarquías. Eu como lle estabas Moi ben. tocando aquí a Mondra, e despois xa te digo, Monse, bueno, a ver, perdón. Unha cousiña galloso. Deus. Monse estivo no primeiro programa do Luar, cantando. Efectivamente. Pois Con ten que Leilía. empezar ela. Con Leilía estuvo, Sí. estaba no... Sí, Leilía estaba con Ana Quiro. Pero todo o estaba mundo estuvo no Azúcar primeiro lugar, Moreno. quen non estuvo? Bueno, todo o mundo non Non se estuvo. te pode contar nada, É que non lo contou Todo- xusto todo antes de tens que entrar. Hai sacar que a ter unha pasear. diferencia, hai que ter unha diferencia. Pasa que Paréceme non- ben, Ahora paréceme Leilía ben. están descansando, xa verán, foi de retirarse, bueno. Bueno, veña, Monse, o que vamos? Bueno, Un placer terte aquí, como sabes que eres da familia. vou decir algo máis. Non só estiven no primeiro programa do lugar, senón que dende que se fai o baile con xurado, tamén sempre estiven. Ves? Tamén, cara. Ves o que é Monse Rivera neste programa? No, ten criterio. Ela ten criterio. Bueno, criterio non sei, pero... Acaba de decir polo min, ten moita mili, home, mili non. Non será, non. Bueno, veña, Monse, vamos alá. Vamos a Bueno. empezar coa parella dos cascarilleiros. Comezo cos cascarilleiros. Ti opinarás deles e depois e votas, e depois opinamos dos arruadores e votas, de acordo? Vamos alá. Pois, os cascarilleiros, Xosé e María, fixechedes unha muñeira moi ben feita, moi armoniosa, moi compaxinada, pero na xota algo pasou. A xota non estivo tan compaxinada, sodes uns bailadores estupendos, moi bons, xogades con todo o corpo, pero non tivechedes o día, verdad? Bueno, eso está aí, pero bueno, a muñeira estivo moi ben, Vamos a centrarnos no positivo. María, José, si queredes decir algo polo micro, tedes o micro foi, A ver quen se atreve. No, podeu, no, claro, no, que va, E estamos xogando. por dar algún conselliño, que tamén un pouco, pois, penso que tamén vos pode aportar algo, Xosé, deberías vigilar un pouquiño a túa man esquerda, que non está igual de controlada que a dereita. Bailades moi ben, con moita armonía corporal, e o paso doble, que moitas veces se pasa dos agarrados, pois, fíxelo moi ben. Quizá eu non lle daría tanta tensión nos pés, no paso doble, o relaxaría un pouco no teu caso, Xosé. Vale?
E polo demais, moi ben. Puntos entón para Cascarilleiros Celestes, Pois por favor, de son Monse. moi boa parella, pero non tiveron a súa noite. Así que Bueno, para non ter a noite non está Igual. mal, O día que teña de la noite, cuidadiño, Son 8 moi de bons, son moi Monse. Bueno, vamos con Xursofer. No, teñen que darlle agora que ahora nota. Monse ten que falar de Claro, os arruadores. arruadores Arruadores do Miño. pois agora vou cos arruadores. Entón, fixeches unha actuación moi correcta, estivo todo no seu sitio. Que pasa? Que sodes un pouco tesos de brazos, vale? O sea, cando bailades, vades posición base e dende aquí, sobre Pasa todo, pa diante, que te vemos sobre todo mellor, ti, Monse. Isma, moi aquí e non xogas. Eso que tens que traballar. E logo, cuidado con isto. Disparas moitísimo, vale? A nivel pés, Iso moi que ben. quere decir que disparas, que deixa o dedo... Punta. É como hai que facerlo. Este dedo un pouco máis, non tan teso. Non tan teso. Vale, Que sea vale. máis armonioso todo o conxunto. O sea, un bo bailador ten que ser armonioso dende aquí hasta aquí. Entón, eso que tes que traballar. Sendo moi bons bailadores tamén, vale? Pero bueno, tedes que ser máis máis flexibles, máis dondos cos brazos Non podes e menos interrumpir. rígidos. Sí, pois podedes inda que respetedes o turno de cada un dos compañeros do xurado, Non estades de podedes acordo? vos Bueno, interrumpir. Estou de acordo, que pasa que como estiveche no primeiro programa, pois falas igual que Jalloso, 4 horas sin parar. Vale. Bueno, pois, dito isto, Bueno, votamos entón, por favor, Monse, vou... aos arruadores. Para min é unha parella que ainda ten moito que medrar, pero que fixo unha moi boa actuación. Vamos con 8 puntos tamén para Ole. arruadores. Muy ben. Vale, entón agora pasamos a Xurso Fernández. Insisto, podedes interrumpir a Xurso, ainda que respetemos o turno dele, Non interrumpimos a ela. Vale, no, A porque- Montserrat Rotenmelles. Porque, Oi, caramba, oi. vende Con cariño, mestra, cuidadiño Con cariño. A ver, Cascarilleiros Celestes. Por que non mos chamastes pataquiñas turcas? Un de Vigo e outro da Coruña. Por que non apostastes por ese nome? Estaba aí Faladiño o no... micrófono, si quere cando queirades falar. Sí. Vos Se logo hai parecía- solicitude para cambiar o nome, para seguinte Pataquiñas cambiamos, turcas, tamén. Hai que atreverse, hai que atreverse. Bueno, a min gustastesme moito. Gustoume moito a espera, mentres que non saía o punto, pois esa espera bailando, non unha espera estática, sino unha espera con ritmillo. Gustoume moito a vosa complicidade. Ten razón Monse na man esquerda, pero tamén é verdad que hai que ter un pouquiño de man esquerda, Monse, un pouquiño de man Fixas esquerda, na man un esquerda, pouco, porque a dereita estaba- un pouco. E é certo que o agarrado sí que me sorprendeu que fora todo bailado na punta do pé, o agarrado. Pero a Está min- mal, eso, está mal. Non está mal, é sorprendente. Vale. É sorprendente. Sorprendente. Quero dicir, Todo na punta do pé. Todo na punta do peso sorprendente. Todo. No? Podemos mostrar como é no, todo na a punta ver, do pé. a ver. Todo na punta do Pero pé supoño é que- así. Claro, caramba. Que, por certo, Monse dixo, que é que hai que vela porque ten un estilo inconfundible. Dixo que estaba moi alegre de ternos de xurado porque tiña un xurado polo menos un pouquiño que seguía a estela da súa elegancia. Cuidadiño. Dixo, con outras palabras, con outras palabras. Bueno, a ver, como é eso Non do sei, agarrado Monse, a na ver. punta do pé? A E ver. tes bailado paso doble así todo na punta do pé, Non, na verbena de teu. Non, todo non, que acabas cos gemelos nas orellas. Pois por iso. Entón, hai que bailar un pouquiño A ver, arriba e un aquí. pouquiño abaixo. Equilicua. Un pouquiño, aí. Vale. Bueno. Que queres un pouquiño? Un pouquiño. Bueno. Que queres baixar? Baixas. Vale. Pero todo pero na non punta- todo arriba, No, estamos de acordo. estamos de acordo. Ai, estamos de acordo. Eu Estamos de tamén o acordo. dixen. Estamos de acordo, estamos de acordo. Bueno, a ver, Xurso, dalle puntos a Vale, primera vale. Cascarilleiros Ceres e que nos falta por Eu xa o teño, puntuar. eu xa o teño. Perfecto, vamos Eu alá. xa o teño. Puntuación. Cascarilleiros 8 levan punticos 8 para os puntos. castarilleiros. Bueno, damos a volta aos dos tabuleiros, por favor. Vamos sí, entón sí, sí. agora con arruadores. E vamos cos puntúa, arruadores por do favor, Miño. arruadores, sí. A ver, hoxe non lle podo botar a culpa a Galloso de cambiar a música en calquera sitio,
Porque hoxe cadrouche ben, galloso. O que? Por casualidade, non? Oxe, ves como non sabías? teño nin idea Cambiache xusto na parte que había que cambiar. Non sei onde Non fuches. cambiaches nin antes nin despois. Cal foi? Pois coincidiu. A música onde estaban bailando eles, a muiñeira. Que a semana pasada Ai, o botaba crono. sin cara. Claro, sí, o crono. As partes o que crono. respetaches, sin querer, respetaches as partes. Pero o crono pode caerche no punto unha volta. É estimativo. O Ti- tempo é estimativo. Ai, pero eles teñen que facer virgerías para Bueno, a eso. ver, pero son uns concursantes. Sometémonos a situacións tensas. A ver como solucionan. Pois solucionaron ben. Aí está, ves? Ves? Solucionaron ben. Sabe A mí que es- gustoume Ves? Xa me teñen que agradecer un punto. moito. Gustoume moito ese estilo de bailar que tendes tan punteado, tan cortado. Porque na música é moi importante o silencio, máis que a propia música. E no baile tamén estar parado é tan importante como estarse movendo. Así que a min gustoume moito esa proposta que fixestes de puntos cortadicos. E que dicirvos? Bueno, a ver, non me vou estender tanto como a Monse, Vale. porque Mondra ten que falar E da tamén. Fanda Fontra, Así Eu que, falo por pouco. favor, votación. Veña, Vale, dalle aí, votación Xurxo. directa. Sí, Vale. veña, dalle votación a Ruadores. Pois Os Ruadores levan... esta é a miña opinión. Non falei nada da Jota, que tiña unha cousa para decir, yo digo yo en privado. Sí, Non sí. pasa nada, veña, vai. Despois si temos tempo. Veña, 7 puntos. Esta é a miña puntuación. Para Ruadores. E de levando a conta, que eu levo aquí e non me fío da miña cabeza. Por despois Ni poñemos unha tampouco táboa. me fío dos pés, pero bueno. Un sumo... Mondra, vai tocar o tema. Tócame a min. Vamos de novo, por tanto... Outro día a- tocoume de primeiro, agora hoxe Vale, de último, xa está ben repartida está a ben, cousa. está ben. Vamos a Cascarilleiros comezo, entón. Cascarilleiros, sí. Moitos parabéns, gustoume moito a escolla de recursos que usastes, o mesmo que comenta Xurxo, as esperas, como vos esperades mentre a outra persoa propón, non? Que ao final eses recursos son moi interesantes no baile. Sí que pasou aí algo na xota, non? Pero, eu que sei, bailese moitas veces máis cos ollos que cos pés, e nas caras non se notou moito, así que... Bueno, un pouquiño, pouco. Un pouquiño. Un pouquiño. Notouse menos que nos pés, estou de acordo. Menos que nos pés. Entón, bueno, iso, que valoración positiva, así que eu hoxe vou vos dar... Puntuación para Cascarilleiros Celestes de Mondra. Un 8. Un 8. Faltalle a puntuación dos arruadores. A ver, Mondra, que punto que escoitamos a súa valoración e logo puntuación. A E ver. agora tócame cos arruadores. Sí que é certo que non di moi bonito, Monse, pero eu tamén son un pouco pistoleiro, así que sí. Cousas que ten bailar moito de foliada, supoño. Así que... Non é de bailar de que? foliada, é xeito personal. O sea, Bueno, eu sei de moitos bailadores que non son de foliada E vos que recollestes por aí vestes moita xente... Que disparar, non. É algo novo. Bueno, tendencias que facemos nós por aí, eu que sei. Tamén moi bonita a escolla de recursos, eu penso. Sí que as dúas parellas, tal vez por momentos, a cuestión da tensión do corpo é interesante se o torso ás veces e os brazos acompañan máis os pés. Eu sí que vos lo diría as dúas parellas, especialmente a Ruadores. Ainda así, moitísimos parabéns, a proposta foi fantástica e vou vos dar tamén un 8. Atención, os 8 puntos para os arruadores. E agora chega o momento de ver a puntuación definitiva que obteñen Cascarilleiros e a definitiva que obteñen arruadores. E logo veremos a táboa xeral, que serán eles 4 máis os 4 rapaces que estiveron. A ver, Cascarilleiros, Vamos a ver o que que sumou aí puntuación estas dúas obteñen. parellas. Mira, aí está, Cascarilleiros 24 e os arruadores 23. Isto foi o que dixeche de vos. 24 para Cascarilleiros, arruadores 23. Entón agora vemos esas 24 e 23 con respecto á semana pasada. E agora veremos 4 parellas que xa están puntuadas. A semana que ven volven outras que terán a súa puntuación. Aí estamos Aí vendo. estamos. Pues mira, ahora está desordenada. A semana que ven xa ordenamos, Hai 28 dos reboliños, logo hai foliada que ten 24, os Empatados. Cascarilleiros 24 e arruadores 23. Bueno, moi Nada está seguidiños. dito, Sí. Nada está dito porque ainda quedan
Podemos chegar a 12 parellas, 16 Claro. parellas, 18 parellas. A todo isto, síganos escribindo, os que queiran participar. Oye, que hai un premio moi Hai importante. dous premios. Dous O primeiro premios, premio 3.000 euros e o segundo 1.500. Cuidadito, Así que, pois, eu creo que merece a pena. 3.000 e 1.500. E onde teñen que escribir os que queiran apuntarse? Pois agora? teñen A que ver, escribir a luar@crtvg.gal. Moi ben. Anotarse aí e estaremos encantados de recibilos aquí para bailar. Este é o concurso Vai de Baile. Gracias, Monse Rivera, un placer. Mondra, un placer. Curso Fernández, la semana que viene. Bueno, gracias, no la boa, muchas gracias. Hasta la vale.